Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis ca información. Hoxe, en concreto, luns 9 de decembro do mes de Nadal, no que lleximos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda de novas locais. Entre elas, unha charla informativa sobre alimentación para persoas maiores que haberá a finais desta semana. Sabremos onde e cando. Tamén falaremos dos campamentos de Nadal que siguen co prazo aberto para poder anotarse, así como tamén o pasado xoves se celebraba un ano máis na Silva, no Colexio Celso Emilio Ferreiro, bibliotecas humanas coa presencia do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. De eso falaremos como das clases de costura que van a comenzar na Silva o próximo mes, o carriño solidario que atoparán nos supermercados do noso concello e da piscina e do xinasio que durante o Nadal, os días festivos, os días anteriores a festivos, teñen horario só da mañán. Os próximos días 20 e 21 hai maxia en familia en Cerceda para todos os públicos, así como o xoves, día 19, Papá Noel vai a percorrer o concello, os lugares que xa tradicionalmente visita. En este caso falaremos tamén de que o primeiro día do vindeiro ano, 1 de xaneiro, hai chocolate con churros que organiza o concello tanto no campo da feira como na Silva. A ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda o mes que ven e recordamos ese servizo de información por WhatsApp municipal ao que se poden adherir de xeito gratuito e tamén falaremos do horario do punto limpo ao longo destas datas do Nadal. Falaremos dos deportes, como lles foi os nosos equipos, tanto na Copa da Coruña, donde quedamos sin ningún representante, como das xornada de Liga en algunhas categorías. Pecharemos co tempo, donde as previsións para mañán son semellantes a de hoxe, con unha lixeira incluso baixada de temperaturas. Este próximo venres, día 13, haberá unha charla informativa dirixida a familiares ou persoas coidadoras de xente maior. Vai a ser impartida polo enfermeiro Roberto Balado, especialista en xeriatría, sobre as adecuacións das texturas para a alimentación das persoas maiores. Será, como dixemos, este venres, día 13, no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, ás 4:30 da tarde. É unha actividade gratuita, pero teñen que anotarse previamente ou obter máis información chamando ao teléfono 981 68 52 09 ou directamente no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda. Lembren que este próximo venres, día 13, haberá unha charla informativa dirixida a familiares ou persoas coidadoras de xente maior. Será unha charla impartida polo enfermeiro Roberto Balado, especialista en xeriatría, e vai a tratar sobre a adecuación das texturas para a alimentación das persoas maiores. Será este venres 13 no Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda ás 4:30 da tarde. Se queren máis información poden chamar ao 981 68 52 09. O Concello de Cerceda organiza un campamento de Nadal. Será dende o día 23 de decembro ata o día 7 de xaneiro, período que coinciden as vacacións de Nadal de nenos e nenas, e vai a ser no Centro Cívico e no Pabellón Municipal de Cerceda para nenos escolarizados a partir de 3 anos. Será de 9 da mañán a 2 da tarde, donde farán actividades de todo tipo, lúdicas, adaptadas ás diferentes edades, actividades culturais, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Está todo encamiñado a conseguir que nenos e nenas disfruten do seu tempo de lecer mediante novas experiencias e tamén conciliación da vida familiar e laboral. Poden inscribirse ata o 17 deste mes de decembro na planta baixa do Concello, persoalmente, pola mañán, ou a través da sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. O prezo é de 50 euros para todo o campamento. Cambiando de tema, aínda que seguindo nos centros escolares ou ca xente máis xoven, o pasado xoves, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, un ano máis de novo, no apartado ou na sección de bibliotecas humanas, ali mismo na biblioteca do centro,
tiveron unha xuntanza co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, aproveitando ademais que era víspera do Día da Constitución, para falar de temas de, precisamente, política, de a propia Constitución, etc. etc. Ao final, as preguntas do nenos e nenas foron encaminhadas a todo tipo de temas. Imos a ver un extracto do que foi esa entretida e divertida sesión de nenos e nenas da Silva co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Nos proxectos moitos, en todos os ámbitos, quero dicir, en investimentos, pois a nosa pretensión é cambiar todo o alumeado a LED ao longo do concello. Campos de fútbol, agora está contratado o campo de fútbol do San Martiño, que está aquí ao lado. Tamén se fará algo en Rodís, na baixa de Rodís, o de artificial do Roxo, porque, bueno, nós pretendemos invertir nos campos para que a longo prazo, as próximas décadas, só haxa que mantelos. Vale? O Concello invierte, a máis mantén. Despois sendas pionís, imos facer tamén unha ampliación do paseo fluvial do río Cabancos, pois ese vaise ampliar, vaise mellorar, vaise rehabilitar, é no parque acuático. Aí, bueno, vamos facer unha instalación de placas fotovoltaicas para autoconsumo, para reducir o gasto eléctrico, mais tamén quecer a auga, que houbera un proxecto semellante fai anos que non resultara, pero non tiña nada que ver con este, quero dicir, eran placas solares, era outra tecnoloxía, e nós neste estamos convencidos de que vai funcionar e vai ser un atractivo bo, e tamén, de cara ao largo plazo, non po ano que ven, ampliaremos o parque acuático, meterlle uns novos tobogáns, unhas novas instalacións. En todo nesta vida hai que renovarse. O proxecto son 7 tobogáns a maiores, vale? Nunha mesma plataforma. Iso non estará feito po ano que ven, vale? Iso estará feito máis a longo prazo. De momento ainda se está buscando a financiación para poder executar iso. E despois seguiremos mellorando en servicios sociales, sacando novas axudas, ampliando as que temos. Por exemplo, no que ten que ver con vos, este último ano aumentouse a consignación de axudas para material e transporte escolar. Esa parte social é moi importante. A xente ve os investimentos, pero esa parte tamén é fundamental. Pois mira, o máis difícil de ser alcalde dun municipio como a Cerceda é que, a diferencia de concellos como a Coruña ou Vigo, case todos os veciños te conocen e paran a falar contigo. E cada quen é do seu pai e da súa nai e vaiche solicitar cousas diferentes. Polo tanto, non podes pensar que aplicando 10 ou 15 líneas estratégicas vas a atender globalmente a todo o mundo. Seguramente sí, pero despois as necesidades son moi particulares e as inquietudes tamén. Por lo tanto, son asuntos moi variopintos. Eu se vos enseñar a miña libreta de notas, alucinaríades. O alcalde dun concello pequeno, ao final, case ten que ser médico, psicólogo, conselleiro familiar e alcalde. E iso sería un pouco o máis complicado. Levar un esquema de toda esa complexidade, porque son moitas demandas diferentes. Porque, claro, a xente párate porque todo o mundo te conoce. Tamén iso ten unha vantaxe, que nos povos a xente conoce ao alcalde. Nas cidades, se os xornais ou as televisións falan mal do alcalde, resulta moito máis creíble á xente, porque non o conocen personalmente. Por exemplo, Cerceda ten máis de 5.000 habitantes. E o trato é directo. Pois aí teñamos, será a conversa que mantiña o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, con nenos e nenas do Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o pasado xoves. Era un extracto desa longa charla. Non abandonamos a Silva porque na localidade da Silva haberá clases de costura para o vindeiro mes de xaneiro. Comenzarán o vindeiro mes de xaneiro. En concreto, o día 8 de xaneiro vai a comenzar clases de costura na Silva, que van a ser os luns e os mércores polas tardes de 3:30 a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. A inscripción vai a estar aberta ata o día 27 deste mes de decembro. Poden inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa persoalmente ou pola sede electrónica en www.cerceda.org, na páxina web do Concello. Hai que encher un formulario de inscripción e despois o prezo é de 12 euros para os menores de 12 anos e 17 euros para os maiores de 12 anos. Vai a comenzar xa o vindeiro mes de xaneiro. Están a tempo agora de inscribirse para esta
clases de costura na Silva, na antigua escola unitaria, que van a ser os luns e mércores de 3:30 da tarde a 5:30. En canto ao carriño solidario do que falamos a semana pasada, o Concello de Cerceda volveu a poñer a disposición de todos aqueles que queiran axudar a paliar as necesidades das persoas, das familias máis necesitadas, un carro solidario que atoparán nos centros de alimentación de Cerceda e da Silva. En concreto, dende se puxo xa o día 2, se vai a estar ata finais desta semana, ata o venres, día 13, será o último día no que atoparán ese carrillo no que poden depositar o seu donativo en xeito de alimentos non perecedeiros, se pode ser, evidentemente tamén produtos de higiene, tanto persoal como do fogar, para despois que os servicios sociais repartan entre as persoas máis necesitadas. E se alguén quere facer un doativo de xeito persoal, pode facelo directamente nos servicios sociais do Concello, pode poñerse en contacto por teléfono no 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello. A piscina climatizada de Cerceda e o ximnasio municipal que está parello a esa instalación terán horario só de mañán o martes 24 e o martes 31, véspera de festivo, van a estar a piscina e o ximnasio municipal aberto só de mañán, de 9 da mañán a 3 da tarde. Mais actividades de cara ao Nadal, o Concello de Cerceda organiza unha actividade de maxia, maxia en familia, así se chama, que van a ser o venres 20 de decembro e sábado 21 de decembro, 2 días seguidos de maxia. O venres 20 de decembro estará o espectáculo Rock and Magic a cargo do mago Teto. Será ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E o día seguinte, o sábado 21 de decembro, haberá gala de maxia a cargo do mago Dani García. Isto será ás 6 da tarde tamén no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Así xa saben que a fin de semana, dentro de 2 fins de semana, venres 20 e sábado 21, maxia para toda a familia en Cerceda, no Auditorio Municipal. E tamén recordámosles que Papá Noel volverá a estar no noso Concello e vai a ser o próximo xoves 19 de decembro, cando, dende xa primeiras horas da mañán, se achegue en este caso a Guardería Municipal, a Guardería os Pillavans de Cerceda, para levar algún agasallo aos nenos, todos os que ali estén, así como tamén vai a visitar os centros escolares Celso Emilio Ferreiro da Silva e Colexo Cruce de Cerceda para dirixirse ao centro de día e fogar residencial. Tamén quere estar cos maiores do noso Concello e tamén quere recorrer algúns zonas, en este caso comerciais, do Concello. Ese será o xoves 19 de decembro, visita de Papá Noel a Cerceda. Por outra parte, o decirlles que o día 1 de xaneiro o Concello de Cerceda organiza unha degustación gratuita de chocolate con churros. De novo será o primeiro día do ano no Campo da Feira de Cerceda e no Campo da Feira da Silva, Campo da Feira das Nenas da Silva. Vai a ser de 10 da mañán a 2 da tarde, todos os que ali se acheguen poderán disfrutar de chocolate con churros para celebrar o comenzo do novo ano. 1 de xaneiro, o Concello organiza unha degustación gratuita de chocolate con churros de 10 da mañán a 2 da tarde nos Campos da Feira de Cerceda e da Silva. En canto a ITV de Turismos, os días 20, 21 e 22 do vindeiro mes de xaneiro no Acevedo, se pode pasar a ITV dos Turismos. Se alguén está pendente ou vostede este pendente de pasar a revisión do seu coche, do seu turismo, pode pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. A ITV estarán a unidade móvil nos aparcamentos superiores do Parque Acuático os días 20, 21 e 22 de xaneiro. Por outra parte, o Concello de Cerceda pon en funcionamento, xa puxo en funcionamento unha nova canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp. O obxectivo é de ofrecer á ciudadanía información directa a través desta aplicación. Para poder participar
nesta información ten que ter o WhatsApp instalado no seu teléfono e a agregar a ese WhatsApp o número de teléfono 609 43 10 78 ou incluso escaneando un código QR que atoparán na páxina web municipal. Logo deberán enviar un WhatsApp coa palabra alta e a partir de aí recibirán unha mensaxe de benvida e xa recibirán os mensaxes de aviso por parte do Concello de Cerceda de información. Se trata de un servicio, neste caso de comunicación unidireccional. Só se poden recibir mensaxes, non se poderán enviar. Tamén xa rematando, o horario do punto limpo neste mes de Nadal e incluso a principios de xaneiro van a ser martes, xoves e sábado pola mañán de 9 a 2. Martes, xoves e sábado pola mañán de 9 a 2 estará aberto o punto limpo de Cerceda. En canto aos deportes, pois repasamos os encontros desta longa fin de semana. Algunhas competicións non tiveron lugar, outras sí, outros encontros aplazados. Falamos da Copa da Coruña, que sí se adiantaba o pasado venres, día 6 encontros, donde entraban en liza os nosos representantes. Os tres que disputaron a Copa da Coruña quedaron eliminados, o Rodís aplazou o seu encontro. En este caso, o que máis cerca estivo de clasificarse foi o Queixas, que empataba a 3 tantos co Culleredo. Queixas 3, Culleredo 3, e máis, o Queixas tiña a eliminatoria pasada e no desconto Culleredo conseguía un empate a 3 tantos, lemou a eliminatoria a penaltis e nos penaltis o Queixas fallou 2, o Culleredo 1, polo que se clasificou o Culleredo para a seguinte ronda. Un Queixas que na Liga pois tiña encontro na xornada de onte contra 11 Caballeros e perdía pola mínima 11 Caballeros, un Queixas 0. O descanso se chegaba con empate a 0 tantos e nada máis comenzar a segunda metade 11 Caballeros púñase por diante no marcador e ao final o Queixas non foi quen de empatar, aínda que tivo as oportunidades para poder facelo. Un Queixas que, aínda así na clasificación, sigue líder empatado co Sporting Coruñés. Os equipos da terceira Galicia non tiñan liga nesta xornada, pero si Copa da Coruña, donde o San Martiño quedaba eliminado ao perder na casa por 1-3 contra o Ciudad Jardín. San Martiño 1, Ciudad Jardín 3, o Ciudad Jardín xa se adiantou por 0-3 no marcador e o San Martiño non pudo facer nada para clasificarse. O Rodís aplazou o seu encontro contra o Mesía, mentras que o Atlético Cercedense tamén perdía pola mínima e quedaba eliminado. Atlético Cercedense 0, Relámpago 1, tanto acabado na segunda mitade e que servía o Relámpago para seguir a seguinte ronda da Copa da Coruña. Non houbo liga nin en xuvenís, nin en cadetes, nin en infantís, pero sí houbo liga nos alevíns. Os alevíns do Atlético Cercedense perdían en Curtis B 2, Atlético Cercedense 1, na categoría alevín. Os benxamíns, en este caso o equipo A, vencía claramente o Ordes B no doble enfrontamento. Ordes B 1, Atlético Cercedense Benxamín A 9, ese foi o resultado, e o Ordes A vencía por 5 tantos a 1 o Atlético Cercedense Benxamín B. Os prebenxamín siguen co súa racha de victorias consecutivas. Atlético Cercedense prebenxamín 4, o Zacesures B 0. E xa rematamos co tempo, donde as previsións para a xornada de mañán son semellantes á de hoxe. Seguimos con esa borrasca con aire frío que nos está afectando, que chega do norte, con ventos do norte. Polo que mañán a situación será semellante, é dicir, falaremos de alternancia de nubes claros con vento norte-nordés que farán que as temperaturas sexan baixas. Mañán incluso baixarán aínda un pouquiño máis. A cota de neve sitúase nos 1000 metros e, neste caso, a forza do vento seguirá sendo frouxa, pode ser moderada na costa. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Tomás Ramos e Marisol Rodríguez. Na realización, na edición e na montaxe da televisión está Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.